O delegado territorial da Xunta de Galicia en Ourense, Manuel Pardo, visitaba esta mañá, acompañado dos técnicos da Axencia Galega de Infraestructuras, a rúa Progreso para supervisar o estado das obras de reforma dentro do proxecto para a mellora de 13 travesías urbanas de titularidade autonómica nas que a Xunta está a investir máis de 2 millóns de euros. Consiste en actuacións para facilitar o rebaixe de aceras e a accesibilidade, baldosas pododáctiles nos cruces de peóns, base tamén a subir, a mellorar os peóns na rúa Concordia, en Alejandro Outeiriño e tamén que fronte ao Marco Valcarce. Xa se traballou frente ao Xardín do Posío, mellorando as beirarrúas con Marcelo Macías, con Domingo Fontán e no illote da rúa Lugo.